Acompañado dos alcaldes de Noia, Porto do Son e Lousame, o delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, visitou a base de protección civil noiesa, unha instalación que con toda probabilidade se converterá na nova base do GES. Dende estas instalacións prestarase servizo tamén aos concellos de Porto do Son e Lousame. Aínda así, a decisión final dependerá tamén da súa ratificación por parte da Deputación da Coruña e da Federación Galega de Municipios e Provincias. Digo que con toda probabilidade seguramente que vai ser a sede do futuro GES, porque é verdade que agora precisamos que esta proposta que fai a Xunta de Galicia se sume, con toda certeza seguramente que vai ser así, tanto a Deputación como a Federación Galega de Municipios e Provincias. Creo que é unha proposta coa que gañan os tres municipios e coa que seguramente gaña tamén toda a provincia e toda a Galicia, porque vai permitir que os servicios de emerxencia se presten con nunha condición mellor e que a calidade destes servicios pois tamén sexa mellor. A supresión do Grupo de Emerxencias Comarcal remóntase xa ao ano 2013. Daquela a medida causara un gran rexeitamento na comarca. 7 anos despois sáldase esa débeda e a comarca noiesa volverá a contar cun equipo de emerxencias supramunicipal que atenderá as urxencias de todo o ámbito comarcal. Entendemos que esa decisión supón un aforro económico importante para o Concello de Noia, que viña prestando ese servicio asumindo íntegramente con fondos propios dende fai xa varios anos. Supón tamén unha oportunidade laboral para aqueles efectivos ou para o operativo que presta servicio nesta base, e entendemos que o tempo de resposta para os concellos que se ven beneficiados desta decisión pois vai a ser máis áxil, e vai a redundar nunha maior calidade na atención tamén aos veciños.